na semana de abril con o profesor Trabaco, que vai vir de visitarnos, aproveito para montar un seminario, ele é experto en historia dos medios de comunicación, e por aí anda la cousa. Teño que presentar a Raúl, que é un amigo meu de moitos anos, e a súa, bueno, é un profesor de ensino medio, profesor asociado en Ciencias de Educación, e ten unha trayectoria investigadora moi sólida. Se algo caracteriza, é a súa capacidade para topar fontes, precisamente. Os historiadores temos algo de detectives, de certa maneira, compartimos alguna das túas profesións comparten algo característica, e Raúl sería un gran detective. Atopa fontes, outras veces eu teño ocupado fontes e non podo usarlas, porque non convenzo a persoa que as posúa para que as deixe. Raúl, nestes é un verdadeiro número. Pois pensei en traer para porque é a persoa que con máis profundidade ten traballado para a correspondencia privada. Que en outros países tamén se emprega para a emigración, sobre todo en historia irlandesa, tamén se emprega moito para a historia bélica, para cuestións de experiencia de vida cotidiana dos soldados, etc. É unha fonte que pensa bastante percorrido detrás en moitas historiografías. En o caso da galega, realmente a persoa que ten traballado con máis rigor é Raúl. Entón, Peter, xa expliquei que o espírito deste seminario era moi pragmático, non era de teoría, senón de metodoloxía, e como Raúl das súas características tamén era de ser unha persoa moi pragmática, pois penso que saberá proporcionarvos claves útiles para as vosas investigacións. Entón, vai falar durante o tempo prudencial e deixaremos, por suposto, un espazo final para que a xente lle plantee as cuestións que considere pertinentes. E sen máis, pois, aquí vos deixo. Moitas grazas. Como vedes, Miguel, somos amigos e queremos moito na manchea de tempo. Non máis hai buen tempo. Preparando isto, estas outras contas e, ostras, que vai para 28 anos. En fin. Se vistedes o cartel o que anunciaron a actividade, pois puñan con moi bo criterio. Estamos sembrado o libro As cartas do destino, que fixemos en 2016 e máis eu. E a verdade é que estou tentado de decir que a clave do éxito é que cando atopo fontes ameazo como la Núñez, se non deixa, pero bueno, non está diante unha gracia, non? Ese foi o libro que realmente puxo un pouco de largo todo isto dos estudios migratorios usando fontes epistolares, usando series de cartas familiares. Vale, antes deso, fixera outro libro, tamén, seguindo as instruccións de Núñez, que foi unha ocasión perdida, de América para casa, máis que nada por a ingenuidade coa que actuei ante esa fonte, non? Claro, vou facer tamén un pouco, vos cando que irades interrompido e preguntar o que vos queirades, va? Que profesor de ensino medio está feito. Sí, estou a feito a non dar moito a espalda, por si acaso, en fin, que non sempre disfruto do auditorio amable, de xente correcta, educada, mirándoche, sorrindo, bueno, que para mí é, en fin, logo os cafés pagos, por suposto. Bueno, ok, eu acabei, licenciei-me aquí no 91, logo fume para Ourense, que son da lá, empecé o doutoramento alá, eu quería traballar sobre o asociacionismo agrarista en Ourense, porque realmente as cousas que iban lendo era a da xente de aquí, de Estada, non? Pois, Tito deranos algún máster unha sesión, tal, Jardesito, desta xente, conhecía aquí a Miguel e tal, pero claro, iso en Ourense é imposible facelo, porque non había a documentación do goberno civil. Entón, no 97 aprobei as oposicións de secundaria, a partir de aí xa podía facer máis ou menos o que me petaba, no sentido de que tiña autonomía, e pedinlle a este sufrido home que acaba de sair que me pode dirixir a tese. Enganeino e picou. Bueno, entón, no 97 tratou de encarreirarme e acabou esgotado. Facei de botar de contas e Núñez foise para a Alemania no 2003, que non é casualidade. Un ano antes conseguira que eu presentara a tese.
e decidiu por distancia de por medio para que non volver a ligar. Bueno, nese interín, que son anos, non? Desde o 97 en adiante, casi en boa medida polas miñas circunstancias profesionais como profesor de ensino secundario, sobre todo en cuarto de ESO, que é onde explicas as migracións contemporáneas, pois iba aparecendo menos que che dicían, pero mira, profe, miña aboa ou meu tío, que sea, pois teñen ali unhas cartas e unhas fotos, claro, estuvo falando de 20 anos, claro, por isto xa pasa menos. Total, que me iban aparecendo epistolarios, non? De feito, o primeiro, o do Monlajo, que sairá ahora publicado, apareceu tamén cando iba preguntando outra cousa. Estaba facendo un traballo sobre a parcería pecuaria, e fomos unha señora, amiga de miña nai, que miña nai nunca miñou, non? Pois o padriño desta señora tiña gando posto, eu cheguei preguntando e prologando, deu-me os libros de contabilidade, unhas boletas onde anotaban, pois eso, quen tiña cada vaca e como iban a amortizar na vaca, pero ali por onde eu tamén apareceron fotos e cartas tamén, un epistolario bastante xito, que logo utilizou este que fixo a tese sobre a migración en México, Elixo Villaverde, utilizou unha parte. É dicir, que casi foi darse de bruces por documentación. Home, aí foi onde Núñez, con bo criterio, dixo, mira, visto que isto vai aparecer, pois imos tratar de orientar a túa tese por aí, non? Co cal, claro, este libro foi, como vos decía antes, pois un pouco unha ocasión perdida, porque se tendes a paciencia de ler e tal, pois, claro, é parte da historia desa familia. Pero é a parte que eu reconstruín con bastante ingenuidade coas cartas. Anos despois, no 2014, a filla desta xente, o sea, isto é, epistolario de González Añel, Germán, pois a filla de Germán, Isabel, ven a Galicia, e ela contacta comigo, non sei moi ben como, entón quedamos unha tarde, estuvemos falando, foi moi interesante o que me contou, o que pasa que non me deixou utilizado. Ela contoume, foi unha especie de, ahora vendo así con perspectiva, esta señora fixo unha especie de terapia conmigo, non? Pois como que axustou contas coa súa familia paterna, sobre todo coa nai e coa irmá, e eu fixe unha función de confesor e, máis ou menos, guardei o compromiso de, non vou usar, punto, non? O interesante é que ela contou a parte da historia que non estaba nas cartas, claro. E o realmente central, o que explica o proxecto migratorio desta familia é non Germán e o seu irmán e esas cartas, senón a muller de Germán, que é a que empuxa a emigrar, porque procede dunha familia con unha forte tradición migratoria dende 2 xeracións antes. Claro, pase que eso nas cartas non me parecía. Entón, o que ela me contou e tal, reconstruín esa parte, estuvemos ese humano de relación, de pois saber coa familia, pero cousa que doida. Claro, ese problema non o tiven coa familia dos Naveiras, de Ferreira, ou das cartas do destino, que Núñez agora vos decía, non lle trouxeches o libro das cartas. A ver, trouxe outro millón. Sempre podía visto menos, a ver. Se realmente queredes traballar sobre isto, e vos queredes ler algo que non mete medo, e que está moi ben escrito, ledevos Unha familia e un océano de por medio, de Liliana Laura. Creo que está na bibliografía, pero senón, logo, cando te irades, vedes o mercadillo, se forma a feira de xo. Liliana da Orde me escribe moi ben, e sintetiza moi ben, e este libriño, que foi un premio Murguía no seu día, ten unha primeira parte que é unha síntese estupenda de migración galega, e logo ten unha segunda que é de análise do proxecto migratorio dunha familia partindo das súas cartas. O profesor Lopo ten algo semellante en calidade, en amarras de tinta, neste libro que vos mandamos, que quixera ler, creo, non sei se vos mandei ao final, o libro inteiro, que está disponible en PDF, pois tamén, ahora mesmo un pouco a referencia para isto sería o amarras de tinta, de como se pode traballar coas cartas de migrantes, ou sea, coas series familiares, isto non son cartas de chamada, que é o problema que ten unha historia moderna, non? Teñen cartas selladas, nós imos atopando, e se buscáramos sistemáticamente, aparecerían moitas máis, e se estuveramos buscando 20 anos, non vos conto. Aí está o exemplo do Museo do Pobo de Asturias. Pero, bueno, temos series epistolares que
que describenche parte da relación de como se desenvolve o proxecto migratorio e a relación nunha familia separada entre o orixe dun destino urbano durante 20 ou 30 anos e 2 xeracións. Claro, iso dache xou, diante que estou vendo agora moitas mulleres, para facer unha relectura, ao mellor, en clave de xénero, seguro que nos epistolarios, logo vou dar unha listaxe dos que hai en arquivos públicos, vale? Pero, ainda que estén usados, seguro que son susceptibles de darlle outra voltiña ou varias voltas, de lelos en clave de xénero, en clave comparada, igual que o fondo do Historga. Claro, hoxe non podedes entrevistar a xente que entrevistamos hai 20 anos, pero as transcripcións están aí. Vale, entón, pues, bueno, hai que tirar o que se poda, non? Outra cousa, bueno, imos pasando, se son capaz de... Miguel, que me fixen algo Non, máis? creo que saíste do PowerPoint. Mira, vai ler máis o icono que comprei. Aquí, verdad? Ajá. Bueno, fixemos aquí, non sei se vedes ben, pois tratei de reflexionar un pouco sobre as razóns para non investigar sobre a emigración américa, e a principal razón é que quería descreer un montón, eso, claro, todo vos que tendes pouco tempo para facer tese, claro, na época nosa tiñamos un montón e a mí levoume media vida, entón, son un exemplo do que non se debe facer. O máis que podería desaparecer comigo é que non se debe facer. Pero vos tendes pouco tempo, entón hai que ser moi práctico, claro. Sobre a emigración américa hai moito feito e moi bo, o cal, claro, é difícil achegar coñecemento novo e innovar onde xa hai moito, non? Sobre a emigración a Europa, perdón, hai moi pouco. O sea, se alguén de vos se plantexa traballar sobre estes temas, eu diría que primeiro é a emigración dentro dos anos 50 en adiante, vale? América e Europa, iso primeiro, vale? Entón, aí está por facer o equivalente ao que fixo Alejandro Vázquez, isto é parte da tese, o mesto si que é bo, que vos lo leades, vale? Claro, se alguén é capaz de facer, bueno, tampouco sería posible polo tempo, non? Pero o que fixo Alejandro Vázquez para a emigración a América, claro, pois é un estudio cuantitativo de cantos emigraron, que perfil tiñan, aonde os destinos, vale, moito máis tamén, os beneficiados, os intermediarios, claro, isto é magnífico. É un libro que, ademais, cando publicou a tese, don Antonio Eiras, con bo criterio, dixo, esgotou o tema. Claro, o libro apareceu ahora 2 ou 3 anos, e cando lees, e dices, pois sí que esgotou o tema daquela, e seguimos dando voltas ao que Alejandro xa tiña claro. Eu pasou un pouco mesmo fai 2 ou 3 anos, lendo traballos que fixera Herbes, desde que carai, se isto publicara daquela, porque, bueno, un libro moi chulo para entender a familia, pois claro, cando falamos de emigración, falamos de un proxecto de reproducción, máis ben dunha estrategia dentro dun proxecto familiar, claro, por iso hai que entender como funcionaban as familias nesa época. Entre outros, vale, non traz moito, pero o libro de Pilar Muñoz sobre a familia da restauración é un bo libro tamén, vale a pena lelo para facerte esa idea do contexto, non? De se estánse movendo, pero entre que universo, vale, entre que ámbitos relacionados, espacio social, como cuidades se moven e a cal chegan. Bueno, do de Liliana xa vos falei. Para traballar sobre a emigración en Europa, pois está ben que vos leades La patria en la maleta, de Babiano, é un pouco a referencia. Isto é a emigración española a Europa. Vale, o cal, pois a partir de aí, podemos ir acotando. Logo, unha serie que xa non saiu, pero que deixou cousas boas, tamén de emigración española a Europa, son artigos, hai de todo, pero bueno, hai cousinhas xitosas. Vale, o cal, eso sería así unha primeira chega. Volvemos ás cartas do destino e a María Naveñas, o libro que me decía antes Núñez Traio. Claro, que é o mellor do libro, non é que digo eu, dixo Ramón Villares, a entrevista a María Naveñas. Claro, eu tive a sorte de que, aparte de 200 e pico cartas, estaba a señora, unha señora que era a irmá dos que enviaran as cartas, e que me contaba a historia da familia. Entón, claro, pude complementar a información das cartas con todo o que a María, que a máis caíralle ben e a miña filial.
non era pouca cousa, fora a ver o Manuel Fraga e casi devora ela a Fraga. E a mí, maestriño, a ti atendeche, non? Bueno, era profe do seu chaval e tal. Bueno, a partir de aí, claro, centréme xa na tese utilizando cartas delirantes. Entón, a miña tese foi unha microanálise de 4 concellos, de como se desenvolvían os fluxos migratorios e as consecuencias dos fluxos en 4 concellos. Sí, aliás. En 4 concellos, o de Coles en Ourense, o de San Sadurniño en Ferrolterra, e isto foi facer virtude da necesidade. Destinaron a San Sadurniño, e, bueno, xa que estaba ali, pois iba a aproveitei para traballar. Logo cambiei de destino do Instituto para Caldas dos Reis, e tamén non se me perdía nada, pois me había un arquivo, despois de pelear coa secretaria, conseguín que me deixara acceder, bueno, Caldas a máis ofrece a variante de que é unha vila, que aí había unha burguesía vilega emprendedora, non é mundo rural, non era, cando digo pensar deso, na fase de migración en masa, 1880-1930, vale. Caldas era un escenario cualitativamente distinto, o cal permitíame ver tamén como os retornados de migración, que na Galicia rural teñen un protagonismo, nesa Galicia vilega queda máis diluído. Se colledes o traballo de Silvia Riesgo sobre Carballo, ou o de Andrés Domínguez sobre Teo, pois isto tamén se percibe. Vale, os estos americanos volven con cartos, pero non son os únicos que teñen diñeiro, e entón aí teñen que negociar e teñen que competir polo poder local, polo ascenso social, con esa burguesía de comerciantes, xente emprendedora, xente moderna e xente que controla o poder local. Vale, isto nas vilas percibes. E aí sí que hai unha liña chula de traballo. Bueno, seguiron aparecendo algúns epistolarios e tal, e ao final, pois, de todo isto, claro, saiu unha tese. E nesa tese, pois, por unha banda estaba a documentación familiar, o que se chama a memoria familiar de migración, basicamente cartas, fotos e a memoria oral, o que che poidan contar as persoas partindo, pois, de imaxes como esta, vale? Ou como esta, vale? E logo os arquivos municipais, basicamente, bueno, por aquí puxemos unha serie de ideas que poden ser suxerentes para as vosas teses, vale? Bueno, para un TFM, para unha tese, en fin, temas aos que podíades achegar. Insisto en que, por operatividade, pode ser máis interesante que vos centredes na emigración dos anos 50 a América e logo xa a Europa, con diferentes destinos. Esa é unha opción. Outra opción é que tratedes de facer algo microhistórico a nivel de espacio. Coller unha provincia, vale? Pois vou analizar a emigración de Pontevedra nos anos, que sei, os 50-70, non? A emigración dunha provincia aos diferentes destinos. Ou ao contrario, a emigración de Galicia a Francia, a Italia, a Alemania, que aí xa hai moitas cousas feitas. Pensade nos traballos de Durán, por exemplo, de Francisco Durán. No caso inglés, a emigración de Inglaterra, ou de Laura Oso, do Esculca, sobre a emigración en Francia. Logo temos outras posibilidades de análise que, ao meu entender, tamén poden dar ainda moito de si. Bueno, por suposto, o papel das mulleres en todo isto, hai magníficos traballos de Pilar Cajiao, de máis xente, de Rodríguez Galdo, etc. Pero cando traballas coas cartas, é polo camiño o antes posible. E ao mesmo tempo que vos ledes isto, leedevos Elizabeth Bott. O traballo clásico de Elizabeth Bott sobre as familias e a rede social, eu leí no destempo e iba lendo e iba dicindo, claro, as mulleres son centrais nas familias, na reproducción das familias, e tamén nesas familias migrantes. Claro, isto cando sabes, cando tes os 3 ou 4 puntos, logo velo nas cartas, pero se non pasa che desapercibido. Por iso vos dicía antes de facer unha nova análise destes epistolarios dende determinadas perspectivas. Outra, unha perspectiva comparada. Claro, pasa que hai que comparar o que é comparable, é dicir, fluxos coetáneos, vale? Por exemplo,
comparar o fluxo galego, irlandés, polonés, italiano a un mesmo destino, que isto que Núñez fai tamén nos seus traballos, pois iso podese facer utilizando o epistolario independiente, vale? E onde digo galego, digo asturiano, vale? Hai poucos epistolarios aínda de migrantes galegos, insisto, porque non o buscamos sistemáticamente, pero hai moitos no Museo do Pobo das Asturias, vale? De aí teñen saído xa a tese de prácticamente Joaquín Michi, tantos teses, toma, aí tese, traballas con isto. Entón, aí sí que hai documentación. Bueno, eso sería, pois, outra vía posible. Logo, tampouco, logo, se queredes, falamos máis sobre isto, non hai que idolatrar ninguna fonte. O sea, ninguna fonte é unha panacea, é magnífica, e estas tampouco, estas fontes son parciais, subxectivas. Cando te faz unha foto ou cando envías unha foto é por algún motivo, non? O mesmo cando escribes, o sea, as cartas eran o principal medio de comunicación para manter un proxecto entre matrimonios, entre familias separadas. Non as escribiron para nós, vale? Iso é o primeiro que hai que ter en conta. En función da relación que tiveran, trataban uns temas ou outros, pero sempre con moito pragmatismo, porque o papel, o selo, o sobre valían cartas, vale? E era caro para a época escribir. É a razón de que o papel sexa tan delgadiño, que lo había que facer o máis barato posible. Logo está o problema da conservación. O que nos chega é parcial, vale? O sea, casi nunca dos epistolarios que fun atopando, o único que parece que hai indicios razoables para supor que está completo é o dos Naveiras, porque o conservou a irmá, eran as cartas dos seus irmáns. Logo, os outros epistolarios son parciais, conservaron aquelas cartas que por algún motivo lle interesaban. É dicir, hai unha primeira censura ou discriminación, é dicir, tiran as cartas que non interesa conservar en función dos temas, e logo tamén en función do momento no que se arracha a relación familiar. Logo falarei con de Caetano Borrajo, que é un señor que eu aprendi moito da vida, lendo as cartas de Caetano, e diz que bo tipo era, pero que boa persoa era. E en termos xerais foi unha boa persoa, pero claro, xa vedes, vale, se non lembrádeme de en que foi malo Caetano Borrajo, claro, todo isto eres capaz de sabelo, de dilucidalo, de tratar de compor o puzzle do proxecto emigratorio desa familia no contexto no que se movían, na medida en que tes outras fontes complementarias. Senón, acabas abducido pola carta e seducido ou abducido, pero acabas creando unha imaxe moi parcial, moi inxenua. O mesmo acontece coa fonte oral. Claro, a memoria é selectiva. Contanche en función do que lles interesa e en función do que teñan diante. Vale? A mesma persoa non vos vai contar o mesmo a súa neta, alumna miña, que a súa netiña, que a vos, que xa tendes certa idade, poñamos unha señora maior, non? Poñamos a María Naveiras, que o pasou bastante mal, que a min, en función de quen entrevista o discurso, claro, e isto son límites na fonte que tens que ver de con os xilos, non é fácil. A cambio é bonito, vale? O sea, un tema moi bonito, realmente o da emigración é un tema bonito, e antes de seguir dando para diante, hai outro tema que desgraciadamente Alejandro, porque, bueno, morreu 20 anos antes, o que lle tocaba, polo menos, morreu aos 50 anos escasos, tocaba por menos 20, 25 anos tocaba, non? E Alejandro, ata onde falamos, e ata onde a súa viúva me ten contado, tiña claro que o tema no que había que insistir máis era nos intermediarios que se beneficiaron da emigración. É dicir, gracias a ele, ao traballo de outras persoas, sabemos en xeral cantos galegos emigraron a onde, vale, pois que volveron, como eran os seus fluxos, vale, con todas as variantes que queiramos. A cuestión está en que influencia tivo a emigración na Galicia desos anos, tanto positiva como negativa, a nivel demográfico foi un desastre. Alejandro e Blanca insisten en que a nivel da formación das seguintes xeracións tamén foi negativo. Claro, o feito
o gallar, non vos pasa a vos, non, pero como está pasando agora. O feito de que o grupo mellor formado da xente nova se están marchando, isto vai ter unha influencia catastrófica na sociedade galega. Pois claro, iso mesmo aconteceu naqueles anos. É dicir, nenos educados polos tíos ou polos avós que vivían de rentas dos máis emprendedores da familia que se marcharon. Vale? A veces eso detectase nas cartas, pero hai que saberlo para pillar. Pero logo, Alejandro, o que máis insistiu foi no grandes beneficiados. Nesa burguesía urbana, pensado na Coruña, Vilagarcía e Vigo, vale, portos de saída. E Vilega, e ahora de cara atrás, vale, Caldas de Reis, a Estrada, o Tobarde, Coles, que son os que facilitan o viaxe. Son os que che arranxan a documentación, os que che deixan o diñeiro, os que che facilitan o concello, tamén, vale, toda esta xente cobra por esas xestións. Sería, bueno, era moito máis que unha axencia de embarque, que unha axencia de viaxe de hoxe. E esta xente fixera un negocio con todo isto, vale? E hai pouco traballado sobre eles. Isto era unha auténtica pirámide, dende os grandes consignatarios das navieiras hasta os axentes de embarque que eran comerciantes de tecidos, vale, por os negocios, e se vos somos as queixades, logo se queredes facemos un simulacro na vosa localidade, non? Pois seguramente, se sodes de alguna vila ou así, seguramente había algún comerciante que, entre outras actividades, comerciante de tecidos, de ultramarinos, de produtos ultramarinos ou unha tenda, unha bacería, que tamén se dedicara ao embarque de migrantes, ao recluta e embarque de migrantes. Claro, isto non era legal, entón isto era un negocio que tiña medio asachado por detrás, non? Pero a fachada, se vos buscades na matrícula de industrial, aparece pois outro negocio. Ou secretarios municipais. O secretario de Caldas, según con que compañía emigrase, facilitaba os papéis ou non, porque o seu irmán, Laureano Salgado, era xente de migración. Vale? E a dinámica política, o conflicto político en Caldas de Reis, dende 1905 ata 1920 algo, prácticamente está entre o bando do Salgado e o bando dos outros, que tamén era máis xente de migrar. Vale? E se nos imos a Salceda de Caselas, ainda era máis descarado. O secretario municipal tiña tamén unha axencia de migración, iso si, levaba o seu sobrinho, estaba bastante ocupado. Vale, entón, claro, estas redes, a sabes como a emigración era un gran negocio para a época. Claro, o problema, o ideal sería dispor da documentación desta xente. Claro, a documentación dun Laureano Salgado ou de un Leopoldo Boente sería impresionante. Claro, esta documentación foise perdendo. Encima, Laureano Salgado cometeu o erro de non ter fillos, o cal logo se me contaron na Caldas, como foron quentando os papéis, pois para facer lume, ou moitos anos despois, uns carpinteiros que estableceron no baixo do edificio unha carpintería. Si desa Caldas de Reis, conservase ainda o edificio onde tiñen a casa, a ver se acaban facendo un museo de industria ali, pero por dentro, claro, estaba dentro. A prensa local, vale, se traballades sobre unha vila, tratade de averiguar se hai prensa local, desde un dos libros de Miguel, pois facilita. Porque a prensa, bueno, falar de periódicos de época é falar basicamente de dúas follas, unha folla portada, dúas interiores, ya. Que tendes na prensa local? Na de Caldas, por exemplo, conflictos locais, esa política miúda, eses líos entre bandos de caciques, e logo os negocios que financian o periódico. Claro, pero aí aparecen estes negocios de embarque de migrantes, de axencia de migración. Claro, o seguinte que é patear un lugar. Home, é unha vantaxe que traballedes sobre un espacio que coñecedes, que coñezades xeográficamente e aí establecer as vosas relacións de os amigos, a familia. Bueno, eu tamén fixen pasar por un amigo, ao final la me do bullín. Cando o entrevistado, non, la cousa espera para outro tema. Supoño que por eso cambiei de tema tamén. Nos últimos anos da carreira, que era a época aquela do histórica, dos estudios sobre a represión, entón eu empecé a traballar sobre a represión no Concello onde nací, no Moiro, pero claro, eu quería coñecer tamén a perspectiva dos perpetradores, e para iso tiña que entrevistar a falanxistas, non me quedaba outro.
Entón, claro, eu coas credenciais que iba habitualmente, que era ser o neto do Felicindo, militante socialista de Casa do Empresariado, e a máis iba de parte do señor Antonio Pindavide, e que con 17 anos montou un sindicato comunista nunha parroquia que é Rouzós, que é o do mundo, ando mal. Pois claro, esas credenciais valían para abrirme moitas portas, pero dos falanxistas precisamente non. Fíxenme pasar por un bo amigo que o seu avó era falanxista. Somos bastante, na época éramos máis parecidos, e colgoume. Eu entrevistei a un dos tipos, os perpetradores dos crímenes ali. Pero ao final chegou un momento que o home deuse conta que non era que dicir, sacou nunha mesiña de noite e abriu unha ali para ensinarme non sei que, os papéis, creo que un carnet da legión ou algo así, e o tipo tiña ali a súa pistola. O sea, eu para enviar como pero este tipo de redes, claro, aí ser profe de secundaria ofrece a relativa vantaxe de que che abre algunhas portas, non? Pero isto, adiante, nada. Si vos plantexades facer traballo de microescala, é dicir, traballar sobre un concello, ou traballar sobre unha parroquia, vale? Hoxe mesmo recibimos unha noticia controlada, pero se vos plantexades isto, procurade tratar de acceder ás familias, vale? Pois a través, por exemplo, do colexio de primaria ou do colexio de secundaria, os profes, en fin, temos sonado bastante lacazantes. Tampouco pensedes que, en xeral, colaboramos con que sí, porque sí, con canto nos ofrecen, porque estamos moi cheos de cada vez cobramos menos e botamos encima máis traballo. Pero mellor dades con alguén que sí que vos botan a man, que lle pasa unha ficha aos chavales, vale? Outra opción, que o mellor era factible, volver sobre zonas que xa foron analizadas. O Vilartuxe de Iturra, ou Mazaricos, ou estas zonas que cambiaron as cousas, que houbo cambios agrícolas, que houbo emigración, volver sobre iso, e facer unha análise con outra documentación, con outras fontes, non volver agora, pode dar xogo. Dicíamos que hoxe levei unha boa noticia, porque un amigo escribiume dicíndome que unha alumna del que quere facer unha tese ou que saia sobre San Sadurniño, sobre a emigración a San Sadurniño. Dígame, pois que ben, non? Que outra persoa volva sobre ese espacio, que continúe ese traballo e que trate de atopar máis fontes. Feito casualmente, indo ao sábado, eu atopei un cartafol que tiña como algún dato de San Sadurniño e tal, e deillos a él, porque é profesor na Coruña, a que te vas, que dijo, e xe, mira, toma, que o mellor ti es posible, e eu xa non me lembraba. E calroulle, si, no sábado doulle eso e xusto hoxe escribe. Bueno, entón, basicamente, as cartas sirven para ver como se desenvolve o proxecto migratorio, para ver que estrategias hai. Aí é onde podes ver cuestións que os de Moderna teñen moi traballados, fronte ao feminismo, ao respecto ás persoas maiores, porque iso sí que o ves nas cartas, como Francisco Borrajo é o patrón da familia e tendo fillos, e un falle moito caso e manda moitos cartos, porque pensa volver e vai ser o beneficiado de herdanza. O outro considera o fillo pródigo, non envía remesas e tampouco volve, vale? É dicir, é máis individualista, claro, pero por qué? Vale, iso hai que ir vendo. Ese tipo de comportamentos, o rol das mulleres, vale? Claro, é unha fonte que che permite ver todos estes procesos desde dentro. Claro, as cartas de migrantes non podes ver cuantía dos fluxos, nin composición dos fluxos. Eso vedelo por documentación municipal ou con outras fontes. Se queredes traballar sobre un concello, comezade por coller o libro de don Antonio Eiras, este que ten da poboación de Galicia, 1750-1850, e mirade o que di don Antonio da poboación dese concello, vale? Logo collede o de Taboada, o mesmo, e logo, para esa época, para ter unha foto, unha imaxe de como está ese concello nos anos 30, a geografía general do Reino de Galicia é útil. O Bailey Bailieri, os cadernos, os anuarios estos comerciais, Bailey Bailieri, son moi interesantes. O sea, por suposto, non me faga de datos, en caso, os datos económicos, porque os datos de poboación, perdón, copiábanos sistemáticamente, o sea, vedes que 1920, 30, a mesma poboación, non é querido, pero iso tanto tempo.
facerlle caso ao quen é quen. Porque se nos vai... Esos son os albergos que están aquí abaixo, ¿vale? Se agora necesitas, están muito anunciados e van a todo o mundo, xa. Esa xografía será de la cara mexicana que está en facsímil na biblioteca. Nada, vos non queríades interrumpir. Esas fontes que son sinxeliñas de manexar son moi útiles porque dis, era eso, non. Mas estos eran os comerciales, estos son os que teño que buscar. Logo, volvendo ao de patear o sitio, cando pateas Noia ou Caldas de Reis, ves que eso non é Galicia rural, ou Muros, porque ves edificios altos, o que é a parte da planta baixa alta, aí había comercios, aí había comerciantes, aí había bancos incluso, a banca local, pensad en Noia ou a familia túa en Muros, etc. Vale? Eses axentes de banca, claro, tamén, bueno, contovos agora, tamén perdemos un tempo precioso, ao meu entender, pero bueno, esa documentación sería moi útil, aí sabemos moi pouco sobre en que se investiron as remesas dos emigrantes. O sea, sí, temos as aproximacións de Peña e todos estes cálculos aproximados, pero únicamente a análise que fixo Ramón Villares da documentación da Banca Soto. Logo, o libro que sacou agora sobre o banco bueno, o libro que sacou Facada, un libro magnífico que ademais abre moitas vías de investigación, e pouco máis. Vale? Non hai moita aí, pero xa hai documentación en arquivos públicos disponibles. Vale? Por exemplo, en Ourense, no Arquivo Histórico Provincial está a documentación de Pereiro, a da Banca CIF de Berín, vale? O sea, hai posibilidades de facer unha tese, eu creo que bastante rápida, sobre todo a quen lle gusten os números, vale? Pois facer unha tese rápida é que, estou casi seguro, que o Ramón Villares ou o propio Xoán Carmona ou máis xente que dirixirían sen problema nenhum, vale? Porque temos aproximacións, cálculos, pero faltanos ter datos reais de que importancia tivo a emigración, neste caso o diñeiro de emigración, a un doble nivel, tanto as pasaxes, o embarque de emigrantes, como logo as remesas, en todo isto que está de rede. Neses negocios que estableceu a burguesía vilega, neste caso son imaxes de Caldas de Reis e de Vila García, son negocios do Salgado, fai 100 anos. Bueno, isto non sei se o coñecedes, pero isto é do libro Emigración Galega América, de Ramón Villares e de Marcelino Fernández. Claro, e a lástima que fai este libro é do ano 95, pois que no 96 ou 97 que non puxeran a todo o mundo, de un xeito sin grandes coaccións, a investigar sobre isto. Non sei se vedes aí, igual non sei, bueno, está por provincias os representantes locais do Banco, a ver se lo ven, do Banco de Comercio Hispano-Argentino. É dicir, esta é unha listaxe de, nas localidades, vilas, pero tamén povos, quen lle entregaba o diñeiro dos emigrantes ás súas familias. O cal, o que hai que facer é rastrexar o nome, preguntar, claro, hai 20 anos é máis fácil de facer. E mira, desta familia quen queda? Queda a casa, queda dentro da familia, queda a documentación. Moitas veces perdeuse, pero aínda van aparecendo cousas. En Caldas de Reis apareceron cousas, en Salceda de Caselas apareceu moito, outro inciso. É ademais un momento estratégicamente interesante para traballar sobre a migración por dous motivos. Un, estamos nuns anos de centenarios das sociedades microterritoriais, o sea, esta xente que emigraban nun mesmo concello ou unha mesma parroquia a Buenos Aires, a Montevideo, ou menos, bueno, máis a Habana, menos a Río de Janeiro, e alanzan unha sociedade de hijos de, vale, hijos de Ferreira, o sea, plantexado por un momento cantos tiña que haber dunha parroquia de San Sadurniño, que é un concello pequeno de Ferrolterra, para que fagan unha entidade propia en Montevideo e en Buenos Aires. Para que? Para enviar diñeiro para reconstruir o cemiterio, facer un campo de festa, facer pontes e 2 escolas. Vale? Isto aconteceu en moitas parroquias e concellos de Galicia. E pouco a pouco está facendo 100 anos de todo isto. Co cal é un bom momento
para petar a porta dos concellos e dicir, mire, eu vou facer este traballo. Faciliten o acceso ao arquivo, faciliten o acceso ás familias. Vale, bueno, e en xeral, pois, de parte do alcalde, abre moitas portas. Sobre todo, se é un alcalde que leva máis de 4 anos, que xa se leva máis con todo o mundo, claro. Eso abre, eu vino en Salceda de Caselas, foi unha experiencia moi interesante, eso abreche moitas portas. E, en principio, se a relación acaba ben, tamén ter garantida a publicación, tamén é interesante, vale, que dixese informar. Este libro, é un libro moi ben feito, vale, sobre o proceso migratorio en Belga. Detrás desto hai, creo que 3 anos de traballo. Claro, Xurxo traballou moito e moi ben. Bueno, e ao lado de Xurxo traballou en Rocío Botana, que é magnífica. Creo que é unha das últimas teses sobre migración contemporánea, non? Esta tese de Rocío, isto prácticamente é un libro. É unha lástima que non este publicado, porque además está moi ben feito. Tive unha sorte de estar no tribunal. É, ademais, unha tese que xa colle esa perspectiva longa de a emigración a América, pero colla non para nos anos 30, colla xa aos anos 70, vale. Tratando de xogar nese marco temporal. Iso pode facerse. Bueno, o cal é oportuno, estades nun bon momento de vender un traballo deste tipo no concello ou na comarca que vos interesa. Claro, hai comarcas de máis tradición migratoria e outras de menos. Outra razón, claro, isto xa veremos, non? Aquí xa non movemos no campo do a ver se calla ou non. En principio, a Diputación de Ourense pensan facer un museo, non sei moi ben se vai ser, non é o mesmo, un museo galego de migración ou un museo de migración galega, ou de migración galega. Pero bueno, en principio van a facer un museo sobre iso, non? É razonable que apadriñen, que financien, ou polo menos que publiquen. En ese sentido, a Diputación de Ourense sí que é xenerosa publicando traballos sobre migración. A mí levan de publicado, pois creo que xa 2 partes da tese, o cal, bueno, pois iso. Pero que sean receptivos a este tipo de traballo, vale? Hai este concello, digo, este museo, se a cousa calla, van establecer no Castelo de Vilamarín, o sitio igual non é idóneo, o concello sí que é idóneo, porque é un concello de moita tradición migratoria, onde poderían facer máis ou menos o que fixeron en Boal, en Asturias. Vilamarín e A Peroxa son 2 concellos moi chulos para traballar en migración, porque a máis emigraron a América e logo a Europa, e teñen un arquivo ben organizado. Eu no seu día non os tratei, porque me quedaba máis a man coles, tiña un colega traballando ali e facían as fotocopias. Xa foi unha razón moi científica, non? Os 3 estaban moi ben, estaban ben organizados os 3 arquivos. Coles quedaban máis a man, Vilamarín creían máis. O meu pai é de Vilamarín e, bueno, teño vos amigos ali entón, como que me atraía máis Vilamarín, pero, bueno, ao final optei por Coles. Agora, Vilamarín e A Peroxa están aí agardando que alguén os trate. Vale, hai documentación, hai un arquivo, hai 2 alcaldes que mandan moito, que se desde a parte deles o 90% da poboación vai ofrecer o que teñan, en fin, todo isto. Bueno, logo, se queredes, bueno, se vos interesa o tema, quedade vos, vale. No libro de Villares, esta listaxe, ou se non tal bio tamén, ou como que irá, así que se va a ver mellor. Pero aquí tendes unha primeira pista de, mira, en Cortobade teño que preguntar por fulano. Claro, logo dices a documentación municipal e logo o fonte horario. Claro, estamos bastante tarde xa, isto hai 20 anos pois era outra cousa. Bueno, do libro de Facal sobre Olimpio Pérez, pois o mesmo. Bueno, o libro acaba de ser agora, isto é da tese aínda, pero tamén hai unha listaxe de correspondentes co cal aí aparece a persoa que en Valga, por dicir algo, en Pontecesures, está xestionando a entrega do diñeiro das remesas que envían os emigrantes dese concello para as súas familias. Vale? Os libros de contabilidade destes comerciantes son algoritmos. Estos son números, vale? Son series de nomes e cantidades que che permiten dilucidar o volumen das remesas e a tipoloxía desas remesas. E seguramente tampouco, se alguén se anima a facer isto,
pois, claro, yo odiado durante o resto da vosa vida, porque, insisto, é bastante aburrido, depende do que che gusta. Claro, se o que che gusta estar sentado metendo datos e tal, é cómodo. Claro, ao final, que ves? Pois ves que hai un grupo de migrantes que envían unha única remesa ou dúas para pagar a débeda contraída, a débeda da viaxe. Vale. Logo hai outro grupo de migrantes que envían poucas remesas, ou sea, poucos envíos e de pouca cantidade. É unha axuda ocasional á familia. E logo ves que hai outros que están enviando máis dinheiro, o sea, máis periodicidade, máis envíos, máis dinheiro. É que hai un momento no que hai un pico. Vale? Bueno, tienen que ter unha gráfica viendo con un caso de un axente de banca de Libre Caldas. É a xente que vai volver. Vale? O sea, esa relación, ata que se demostra o contrario, en principio é así. Máis envío de remesas, máis compromiso coa familia, é dicir, proxecto migratorio de retorno. É razoable. Pois isto é casi de sentido común, diría, non? E, claro, o que pasa é que os proxectos, todo o mundo facemos un proxecto e logo saleche daquela maneira. Eu pensaba quedarme de por vida en, porque está moi a gusto, en San Sadurniño, lá en Ferrolterra, e este home convidoume a darlle unha charla a uns alumnos daquela época, e ali estaba unha alumna del que hoxe é a miña dona, a nai de noso fillo. Claro, o proxecto cambiou, e a migración en San Sadurniño quedou a libre traballar. Vale. Conto-vos isto porque é moi frecuente, e de lo ver en epistolarios, que dous irmáns, ou varios irmáns, emigran ao mesmo destino, a destinos diferentes, pero logo o comportamento é totalmente diferente. En función de que? De en que sector se establece. Si te establecen na agricultura, México ou Argentina, claro, é máis difícil de liquidar. Vale? Son ben raíces, eso xa te ata. Non é o mesmo que si tes un comercio que o vende rapidamente. É logo o tipo de matrimonio. Caetano Borrajo casase cunha galega cando deixou tirada a muller, a moza que o agardaba aquí, que o agardou durante 40 anos e que quedou literalmente para vestir santos como presidenta de Hijas de María, e casou alá con outra galega, pero casou en segredo, ninguén na súa familia o sabía. Era unha familia de labradores que facían matrimonio a trocas con outra familia de labradores, e entón o matrimonio dele iba a solucionar un vello conflicto pola herdanza. E a súa curmá envelleceu agardando que Caetano volvera. E Caetano volveu no ano 40, pero volveu casado. Imaginadevos o panorama. Chega a Coruña e van buscar a irmá de o marido da irmá, curmáns entre eles, e a irmá do cuñado, coa que ele se iba a casar. Tratado de polvos na piel da señora. E el baixa do barco, pero casado. Coa súa María, ao lado, con Maruja, me coñecín a tal Maruja, pero claro, daquela era moi novo, non coñecía as cartas, senón todo isto podería que te preguntaba a ela. Claro, o sea, a mí consta que a curmá, o que iba a casar, escribiu a Caetano. Lóxicamente, Caetano non guardou esas cartas. Volveu coas cartas que lle interesaban. E as cartas que conservou a súa sobrinha e herdeira, que é filla do caseiro, e o caseiro, a súa vez, a señora acabou dicindo, cando lle pareceu que xa tiña idade abondo para entenderlo, acabou dicindo, mira, que meu pai realmente era fillo da criada, o amo, é dicir, ele era neta do Borrajo vello. De feito, o pai dele eu sempre o coñecín como o Borrajo, e tardei moito en entender porque se apelidaba Diez. Claro, esta intrahistoria das relacións familiares que nas cartas non che parece, eso ou che contan ou te quedas coas ganas. Todo isto vai aparecer. En que inviste o Borrajo? Pois en parcería pecuaria, en fincas e en préstamos a xente que coñecía. O sea, un pequeno capitalista, un pequeno burgués, emprendedor, volve, o tipo que chegou a ter vaquerías na Habana, volve para cá e finalmente matan, aparentemente para roubalo. Bueno, eu estou convencido de que foi a última víctima da dictadura franquista, da represión franquista, en isto Franco non tuvo nada que ver, no Concello do Moiro. Porque mataron a entrada dun túnel para roubalo, pero non o roubaron. Non lle sacaron o reloxo nin o diñeiro. Que acontece? Que este señor era alguén que triunfara na vida, é un exemplo de individualismo, e é alguén que cando volve non tolera determinadas injusticias, e actuaba no Ourense dos anos 50
como actuaba na Habana. Iba a ver a quen mandaba, iba a ver ao gobernador civil. E chegou un momento en que, ao parecer, polo que, claro, aquí só ten fonte oral, o gobernador civil plantexábase polo de alcalde para cortar as redes de corruptela dos falanxistas locais que extraperlaran, que algúns estiveranse na cadea e tal, e se lo cargaron. Vale? Nese momento a familia Borrajo está en Cuba, en México e na Argentina. Claro, pero acabanse as cartas. E acabanse tamén as miñas posibilidades de seguir vendo como esta familia se move en diferentes escenarios migratorios. O irmán, o que non volve porque queda en México, casa en México cunha mexicana e establecese ali cunha granxa de especialización leiteira. Isto é relevante? Pois en un momento non o sabía. Despois, con o traballo de Villaverde, cun traballo de Rodríguez Galdo, semella que sí, que houve certo fluxo migratorio de galegos que tiñan coñecemento da xestión do gando, basicamente de cuidar as vacas, para entendernos, e que cando chegan a México, claro, México, o Distrito Federal xa está medrando, unha vez que acaba a revolución, e entón especializanse na produción de gando, de carne para a cidade e de leite. Entón foi común, sobre todo en xente desta zona de Terra de Montes, e, a zona da que estou falando, a Moira e tal, o Chao, tiña tamén bastante gando. Isto que vos dicía antes sobre os cálculos das remesas, en fin, que seguramente non se equivocaron, pero hai que demostrar, como casi todo. Cando facedes traballo, cando fagades, é o caso de investigación local, vamos a ir moitísimas fotos. A cuestión está en preguntar de queres son as fotos. Estas duas fotos corresponden a Porto do Son, vale? O Son nos anos 20 era un pobo mariñeiro e pouco máis, pero claro, nese pouco máis é onde hai comerciantes. E hai a xente de migración, e hai a xente de banca. Estes son dous. No Son, fai 4 ou 5 anos que hai un pequeno museo, o Museo Marea, tuvemos a inmensa fortuna de que quen veu para ali é un doutor en Historia Moderna, discípulo de Isidro e de Ofelia, e ademais é unha persoa que sabe moitísimo da Galicia mariñeira e está facendo un traballo magnífico. Entón, claro, gracias a eso vais recuperando moita desta información. Ahora mismo xa ten un fondo documental interesante. Imos parar aquí, non vou sobrunir ainda máis do que eu estou. Vamos a ver, se tendes paciencia, vou dar un pouco de traballo. Aí tendes isto en 5, 10 minutos debería de facer. Collede unha para cada quen sin matar moito, simplemente tratade de resolver